O alcalde de Noia informou do inicio das obras na fachada marítima que suporán unha fonda transformación da fronte costeira da vila. Os traballos no treito que depende de Portos de Galicia xa están en marcha. Suporán un investimento de 300.000 euros e está previsto que rematen ao longo do primeiro trimestre deste ano. E a construción dunha estrutura boada, unha estrutura que vai soportada sobre o cantil do malecón con unha estrutura de aceiro inoxidable, con unha tarima de madeira tratada que ten, digamos, garantida unha durabilidade e que ao mesmo tempo ten garantidas unhas condicións de resistencia. Ese investimento que está materializándose e que calquera pode ver xa executándose dende fai varias semanas, arranca dende o muelle do Marqués e prolóngase ata un pouco máis adiante da baixada da Costa do Ferrador ata o malecón de Gasset. Aínda pendentes de executar, pero xa adxudicadas están as obras que acometerá Costas do Estado, consistentes nunha pasarela que conectará coa ponte do Campo de Noia. O custo global de ambas as dúas actuacións ascenderá a 1 millón de euros e poderá entrar en servizo para o verán. Está adxudicada xa por parte de Costas do Estado a actuación de continuidade dese investimento. Vai a supoñer máis de 600.000 euros na actuación de darlle continuidade esa pasarela ata a ponte do Campo de Noia. Vai a supoñer tamén a ampliación da glorieta de desembocadura da ponte do Campo de Noia, a ampliación e o retranqueo sobre ancho do que é o malecón na zona contigua a automóviles Patiño, de tal maneira que se vai habilitar máis espacio para a circulación de vehículos con 2 carrís de circulación completos, a mellora tamén da seguridade viaria nesa zona. Paralelamente, o Concello licitou xa a cuarta e última fase do proxecto das Portas do Mar, consistente na instalación de lousas de pedra ao longo de toda a fachada marítima.